Os xuveniles dese de Chantada están apurando os últimos partidos da primeira fase e volven a ser o equipo do inicio de Liga. Nesta ocasión aproveitaron a visita ao campo dunha débil Unión Deportiva Ourense para gañar por un contundente 0-8. Non foi unha victoria que xa se empezara que se vira desde o principio que iba a ser tan abultada, senón que empezou máis igualada e co paso dos minutos, pois, bueno, foi facendo mella, viuse que eles son un equipo que non adestra toda a semana, non sei se fan un adestramento semanal, e, bueno, eso cos pasos dos minutos a nos favoreceu-nos e, bueno, incluso unha expulsión que houve na segunda parte, xa acabou, pois romper ese equipo e, bueno, conseguir esa goleada. Dani está satisfeito co traballo do equipo durante a semana. Eu estou moi contento, sobre todo non vou dicir con todos non, con moitos dos rapaces que me veñen a adestrar tres entrenamentos semanais, sobre todo un bloque de rapaces que están estirando ahora mesmo aí arriba, que son 11, 12 rapaces, pois están moi comprometidos e están traballando moi ben. E, bueno, esa é a fórmula para conseguir resultados dese tipo e traballo bon. A falta de 2 xornadas, os xuveniles poden asegurar o pase no próximo partido no Sangoñedo. O que nos quedan son 2 partidos, un enfrentamento directo ahora contra Velle, na loita por meternos neses 5 postos da primeira fase, e así optar a pasar á segunda fase. A priori, se conseguimos os 3 puntos, xa matemáticamente estaríamos na seguinte fase. Se perdéramos ou empatáramos, podría se dar con outros resultados que tamén estivésemos na seguinte fase. De todos os xeitos son 2 partidos para facer 3 puntos e, bueno, nós vémoslo asequible e así o vamos a intentar o fin de semana.